Baño de masas o vivido esta pasada fin de semana no acto de presentación da candidatura dos populares sonenses. O cabeza de lista Luís Soujo, que opta a súa cuarta reelección como alcalde, contou coa presenza da conselleira do Mar, Rosa Quintana, e boa parte dos candidatos da comarca. Na súa intervención fixo un repaso ao que foi o actual mandato, a piques de concluir, no que, a pesar dos atrancos como foi a pandemia e a crise de prezos, conseguiron levar adiante grandes logros, poñendo como exemplo o avance no saneamento e na rexeneración dos núcleos rurais, a ampliación do bordo litoral do concello ou a rexeneración dos núcleos urbanos, como é o caso de Porto do Son e Portosín. Cando empezamos a gobernar no ano 2011, tiñamos un presupuesto de 4.500.000 euros. Estamos no ano 2023 e temos un presupuesto de 12 millóns de euros. Sin subir ningún impuesto. Que nos queren acusar, que nos están dicindo continuamente que subimos impostos, pues aquí non se subimos ningún imposto. Isto é gracias á xestión. Son moitas as veces que teño vindo a Porto do Son e hoxe é o día que atopo máis ilusión, máis forte, máis ganas neste concello. De verdade, de corazón, gracias tamén a todos os que acompañaron o alcalde desde o ano 2011. Uns continúan, outros dan un pasiño ao lado, xa o dixo ben claro o alcalde, non nos deixa marchar moi longe, porque ainda que non estén na candidatura, van estar aí para botar unha man, e eu quero agradecer o inmenso traballo e esforzo que levan feito durante todos estes anos por traballar para e por os veciños de Porto do Son. Moitísimas gracias a todos. Aproveitouse o acto para dar a coñecer tamén as persoas que o acompañarán na súa candidatura. Unha lista amplamente renovada, con grandes cambios con respecto á de 2019. De número 2 irá María José Maroñas, de 3 Carlos Lorenzo, de número 4 Juan José Calo, nos postos 5 e 6 irán Alicia Martínez e José Luis Lijó. Completan os 10 primeiros postos da lista Manel Deán, Magdalena Pérez, José Martínez e María Maneiro, que despois de 12 anos, sendo a man dereita de Oujo, abandona a primeira liña política.